Unhas 80.000 persoas, segundo fontes populares, saíron á rúa en Madrid para protestar contra o goberno de Sánchez. Unha multitudinaria manifestación convocada polo PP contra a corrupción e para exixir a convocatoria de eleccións xerais. Asistiron os presidentes Aznar e Rajoy e case todos os varóns territoriais populares, entre eles o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. 4 cogieron ese coche para llegar al poder y 3 ya conocen la cárcel. Falta el 1, el presidente del gobierno. Un servizo ferroviario digno para a zona é o motivo polo que saíron hoxe á rúa na comarca de Ferrolterra. Reclaman deste xeito uns tres que conecten os municipios da Bisbarra entre sí, pero tamén co resto de Galicia e da Península. Convocados polo Foro Cidadán polo ferrocarril, a reivindicación foi unánime e sumou apoios dende distintos ámbitos. Entre Ferrol y Coruña, los servicios que hay no cubren las necesidades de los ciudadanos. O 2026 é crucial que estemos na rúa e presionemos. Domingo negro nas estradas españolas. 5 mozos morreron en 2 accidentes de tráficos este domingo. 3 perderon a vida en Cantabria e outros 2 en Granada. Ningún superaba os 25 anos. Vigo enchese nesta ponte longa en Portugal. Mañá é festivalí e isto atraeu moitos visitantes. De feito, os lusos supoñen xa a metade do mercado. Na cidade notase o abarrotamento, os hotéis rozan o completo e a hostalaría vive unha fin de semana de máxima afluencia, algo que tamén se está notando no tráfico. Logo vemos os colapsos que se formaron nalgúns puntos. Saúdos, que tal? Boas noites. O Partido Popular chama a mobilización despois da entrada en prisión de Ábalos e Coldo. Unhas 80.000 persoas manifestáronse contra a corrupción, o tempo que exixiron a convocatoria de eleccións xerais. E piden que sexa canto antes. Feijóo quere que o elixan os cidadáns a través das urnas e asegura que non quere chegar a Moncloa por moción de censura. O Partido Popular congregou miles de persoas desde bastante antes das 12 do mediodía nas rúas adxacentes ao templo de Devot madrileño. É a 7ª vez que se manifesta contra o goberno de Pedro Sánchez. Desde a última ocasión, 2 exsecretarios da organización do PSOE ingresaron en prisión e o goberno perdeu o apoio parlamentario de Junts. Arredor do lema "Efectivamente mafia ou democracia" e do presidente do partido, Núñez Feijóo, congregáronse os expresidentes do goberno José María Aznar e Mariano Rajoy, a plana maior do PP e os líderes autonómicos. O primeiro pedimento: eleccións fronte á corrupción. Es Ábalos, es Cerdán, es Coldo, es Tito Berni, es el fiscal condenado por delinquir, es la mujer, es el hermano, es Gallardo, es Leire Díez, es Óscar Puente, es Salazar, es el PSOE, es Pedro Sánchez, es la corrupción. Feijóo insistiu en que a corrupción foi a baza de Sánchez para chegar ao poder e para manterse nel. Sinalou tamén que o sanchismo está no cárcere, ten que sair do goberno. La inmoralidad fuera. La arrogancia, la incompetencia, los privilegios, la corrupción, este gobierno y Pedro Sánchez, España con la ley, con la democracia y con la decencia. Por último, Núñez Feijóo asegurou que Sánchez pretende que o PP se desmoralice reivindicando cambio, pero que perseverarán ata que os cidadáns se pronuncien nas urnas. Galicia tamén estivo presente en Madrid. Miles de galegos, entre eles numerosos representantes do PPDG, como o seu presidente Alfonso Rueda e a súa secretaria xeral Paula Prado, participaron na manifestación. Alfonso Rueda dixo que ante un goberno cercado pola corrupción, este é o momento de que a xente decida democráticamente. Temos que decirlle a Pedro Sánchez que isto xa se acabou. A xente ten que falar, ten que decidir democráticamente e non podemos coñecer cada día unha noticia que nos avergonza e que demostra que este goberno está bordeando a corrupción continuamente. Dende logo, o Partido Socialista, os membros máis significados, están ahora mesmo no cárcere. Félix Bolaños, ministro da Presidencia, asegura que PP e Vox rivalizan por ver quen insulta máis a Pedro Sánchez. O ministro critica a concentración de Madrid e di que ambos partidos teñen a mesma falta de proxectos.
Hoy saldrán, dirán 4 burradas contra Pedro Sánchez y contra cualquiera de los que estemos por allí, y ahí se quedarán. Y eso impide que hagamos un debate de políticas públicas de verdad, que es el debate donde la socialdemocracia gana por goleada. ¿Por qué? Porque nuestras políticas benefician a la inmensa mayoría de la población y las políticas de la derecha solo benefician a los privilegiados. José Luis Ábalos, exministro e exsecretario de Organización do PSOE, en prisión polo caso Coldo, volve a escribir na rede social Xe e a súa conta agora chámase no nome de Ábalos. Todo apunta a que alguén do seu círculo é quen escribe, xa que el non ten acceso ao teléfono nin a internet. Na mensaxe de hoxe insiste na súa inocencia, sinala a líderes autoritarios e advierte dun Estado de Dereito degradado. Asegura que ninguén o vai calar nin doblegar. O Papa lembralle a Israel a súa chegada ao Líbano que a solución dos 2 estados é a única. León XIV asegura que a Santa Sé apoia a proposta de 2 estados. Sabe que neste momento Israel non a acepta, pero vea como a única saída o conflicto con Palestina. Así lle lo dixo o Pontífice aos xornalistas que viaxaban canda el no voo de Istambul a Beirut. Logo percorreu as rúas da capital libanesa aclamado por milleiros de persoas e pediulles aos seus cidadáns ser construtores da paz. O Líbano é o país do Oriente Próximo con máis porcentaxe de cristiáns, representan un 30% da súa poboación. O presidente lanzou ante León XIV unha mensaxe de pluralismo e unidade. Máis asuntos do exterior. En Venezuela, o seu presidente Nicolás Maduro anunciou un plan para facilitar o retorno dos seus cidadáns dende o estranxeiro. A decisión do goberno bolivariano prodúcese tras as palabras de Donald Trump nas que declarou pechado o espazo aéreo deste estado latinoamericano. A medida inclúe tamén facilitar os itinerarios de saída daqueles que queiran partir de Venezuela cara ao estranxeiro, dase a circunstancia de que case 14.000 venezolanos procedentes dos Estados Unidos de América regresaron nos últimos meses. 5 persoas migrantes perderon a vida na ruta canaria cando trataban de alcanzar a costa del Hierro. Durante esta fin de semana chegaron algo máis de 500 persoas en 3 cayucos diferentes. 4 dos falecidos, con idades entre os 15 e os 35 anos, ían a bordo dunha embarcación na que viaxaban 121 persoas, todos varóns e varios deles menores. Quedaron sen comida, sen auga e sen combustible a uns 30 kilómetros ao sur del Hierro. As autoridades rescataron ademais outro cadáver na bahía de La Restinga. Era un dos ocupantes doutra embarcación que levaba máis de 200 persoas a bordo. 2 accidentes de tráfico, un en Cantabria e outro en Granada, ocasionáronlles a morte este domingo a 5 mozos. As vítimas tiñan entre 17 e 25 anos. 3 mozos de 22, 23 e 25 anos morreron en Cabezón de la Sal, en Cantabria, nun accidente rexistrado na madrugada deste domingo. Viaxaban xuntos nun turismo, o volante e o máis novo. Por razóns que se están investigando, perdeu o control do vehículo que subiu primeiro a unha illa, deu logo varias voltas de campá e acabou no aparcadoiro dun restaurante. Os bombeiros tiveron que intervir para sacar do coche o rapaz que ia na parte de atrás. Rescatárono aínda con vida, pero faleceu cando estaba sendo auxiliado polos servizos sanitarios. 2 dos finados vivían en Cabezón de la Sal e o terceiro no concello lindeiro de Mazcuerras. As 2 localidades decretaron 3 días de loito oficial. Mostrar todas nuestras condolencias a la familia, a toda la familia, a todos los amigos y a todos los vecinos. El gobierno de Cantabria nos ha apoyado mucho mandándonos 2 equipos psicólogos con 8 personas. Ahora también el servicio médico del 112 ha atendido a las familias porque lo han necesitado. A presidenta da comunidade fixo chegar o seu pesar a través das redes e subliñou que a perda dos 3 rapaces é un golpe para toda Cantabria. Ao mediodía, outro accidente tamén lles causou a morte a 2 rapaces de 21 e 17 anos na localidade granadina de Huétor Santillán. O vehículo en que viaxaban bateu contra o muro dunha rotonda. As testemuñas avisaron de que os ocupantes estaban atrapados e feridos graves, un deles en parada cardiorrespiratoria. Os 2 resultaron finalmente falecidos. As vítimas residían na localidade que ten menos de 2.000 habitantes e volvían de xogar ao fútbol cos compañeiros da súa peña. O Huétor Santillán, que tamén decretou 3 días de loito, xa sufrira no mesmo punto en 2027 un sinistro que acabou coa vida doutros 3 mozos.
Deteñen en Gran Canaria un falso representante deportivo acusado de abusar de 61 menores. Utilizaba técnicas de manipulación emocional para lograr fotos de contido sexual e propiciar encontros presenciais para manter relacións con varias das vítimas. Xa é a segunda vez que o deteñen e está acusado de graves delitos sexuais e de corrupción infantil. Só unha das vítimas denunciou en 2024 os feitos tras recibir apoio psicolóxico. A Garda Civil identificou outras 61 que non presentaran denuncia antes. A hiperconectividade actual, máis importante ca nunca, é a ciberseguridade. E hoxe é o seu día. Nos primeiros 6 meses deste 2025, España sitúase como o quinto país máis afectado por ciberataques. Os operadores esenciais que sofren os maiores hackeos son, por exemplo, os transportes, tamén temos as finanzas ou, por exemplo, a enerxía, tamén a auga. Aquí falamos das entidades que xestionan eses servizos, polo que un erro no sistema pode xerar un auténtico colapso. Se falamos de Galicia e os cibercarrachos, ollo, porque aquí vemos que buscaron eses cibercarrachos acceder á información do 20% das empresas galegas no último ano. Por iso, tamén moi importante, as pemes e micropemes decidiron gastar 150 millóns de euros buscando a súa protección, a súa seguridade. Grazas a isto, máis de 2 millóns de ciberataques foron bloqueados polos mecanismos de defensa. Un mozo de 25 anos permanece na UCI do Hospital da Coruña tras caer da fonte da praza de Azcárraga situada na Cidade Vella. O suceso produciuse cando cedeu a base da estatua de ferro na que se empolicara e precipitouse o chan, provocando a aparatosa caída. O mozo sufriu un traumatismo cranioencefálico severo e múltiples golpes e contusións. Segundo fontes municipais, xa fora denunciado previamente xunto a outras persoas por beber na vía pública. E susto en Lugo. Esborouse a última hora da tarde parte do forxado da primeira planta da Casa da Praza do Campo, que estaba alada dende hai máis de 3 anos. O edificio atópase en moi mal estado, o que motivou que o Concello ordenara ao propietario que adoptase medidas de seguridade e de conservación. O propietario presentou un proxecto para rehabilitar o inmoble hai un par de anos, pero non cumpría con todas as exigencias normativas, polo que foi desestimado. Os traballos de instalación de novos altofalantes no interior da Catedral de Lugo non están a pasar desapercibidos entre os veciños. Para varios deles, as obras están a ocasionar un impacto estético e material sobre o monumento declarado Patrimonio Mundial da Humanidade. Os traballos acometidos para a instalación dun novo sistema de megafonía na Catedral de Lugo están provocando un debate entre os veciños e visitantes, xa que varios deles consideran que o impacto visual e material na propia pedra do templo non respecta o carácter histórico e monumental desta xoia románica. Gustaríame que na Catedral puñeran unha cousa adecuada como é a Catedral. Non isto queda fatal. Un atentado contra o patrimonio, vamos, porque nin o color, nin as formas, nin o xeito, porque hai 40 fórmulas para atar unhas altavoces ou unhas columnas sin ter que furar. Yo os monumentos considero que non hai ni que tocarles. Porén, para outros, a modernización da instalación do son no interior do templo é necesaria para facilitar a accesibilidade das persoas con dificultades auditivas. Por o meu gusto, pois o vexo bastante ben. Aunque a veces siento que pues no es tan negativo porque hay personas que ya van perdiendo su audición, entonces también quieren estar en estos espacios, pues es pensando también en todo, ¿no? Todo que seña mellorar un pouquiño a calidade de sonido, pois supoño que verá ben. Segundo diversas informacións, o propio Bispado de Lugo asegurou que os traballos desenvolvidos contaban cos permisos da Xunta, que acaba de determinar unha serie de pautas para reverter os posibles danos ocasionados. Compre lembrar que a Catedral de Lugo ten consideración de ben de interese cultural e no 2015 foi declarada Patrimonio Mundial da Humanidade pola UNESCO. Hoxe, milleiros de autónomos saíron á rúa en moitas localidades de toda España para reclamar melloras nas súas condicións laborais. Din que están asfixiados e reclaman cotas axustadas aos ingresos reais. Piden tamén a exención do IBE, ata 85.000 euros en máis protección social. Os organizadores aseguran que se o goberno non frea a deterioración do colectivo, seguirán cas movilizacións. Hai apenas 2 semanas, o Parlamento de Galicia respaldaba por unanimidade unha declaración institucional a favor dun tren do século XXI para Ferrol. Ese consenso escenificouse hoxe na manifestación que percorreu as rúas da cidade e que contou co apoio dunha ampla representación de todo o espectro político galego. Vamos a apostar por unha maior e millor comunicación,
unha comunicación por vía de ferrocarril e ademais o queremos facer como se fan ben as cousas, planificando adecuadamente e conectar a Ferrol definitivamente con esa línea por ferrocarril con un trazado novo, polo que apostamos os socialistas. Que a mellor maneira de que o goberno atenda esta reclamación é que vexa o clamor popular que hai na rúa, que vexa que isto non é unha cuestión desta ou daquela forza política, senón que é unha demanda unánime da cidadanía de Ferrol. É un clamor en Ferrol que Ferrol non pode perder o tren. Somos unha gran comarca, Ferrolterra, Eume e Ortegal, miles de persoas que non pedimos nada que non teñan outros. Pedimos un tren do século XXI. Non se pode explicar como o desprazamento entre Coruña e Santiago son 28 minutos e o desprazamento de Ferrol a Coruña 1 hora e... As comarcas de Ferrol, do Eume e do Ortegal botáronse á rúa pola modernización do transporte ferroviario e para exixir investimentos que acaben co que consideran unha discriminación histórica. O 2026 é crucial que estemos na rúa e presionemos para conseguir que toda o gran investimento ferroviario que está previsto no conxunto do Estado non esquenza Ferrol, Eume e Ortegal, senón o contrario, que se estar na cola pasemos a estar en un lugar preferente porque o merecemos, porque temos dereito. Sen intermodalidades, sen liña electrificada e cun trazado obsoleto, reclaman un tren do século XXI mellor e máis conectado co resto de Galicia e coa península. Pedimos a mellora do tramo que vai de Ferrol cara a Coruña, que se electrifique, que eliminen algunhas curvas, que melloren os túneis e, sobre todo, que poñan frecuencias. Entre Ferrol y Coruña, los servicios que hay no cubren las necesidades de los ciudadanos porque hay solo 4 o 5 al día y están pensados para enlazar con los trenes de Madrid. No están pensados para ir a trabajar, para ir a estudiar o para ir a hacer gestiones. Partidos políticos, concellos, sindicatos, tecido empresarial e dúcias de asociacións e colectivos apoiaron a marcha convocada polo Foro Cidadán polo Ferrocarril, que rematou na Praza de Armas coa lectura do manifesto desde o balcón do Palacio Municipal. Apareceron 8 xabarís máis mortos na Serra de Barcelona onde se localizaran os 6 exemplares con peste porcina africana. A Generalitat reforzou o dispositivo despregado para frear o virus e aceptou a axuda da Unidade de Vigilancia Cinexética da UME, que o Goberno Central puxo a súa disposición. As autoridades volveron pedirlles aos cidadáns que acaten as restriccións do acceso á zona, que onte moitos non respectaron. Os que non cumpran as normas serán sancionados. Volven as feiras, certames e mercados de gando bovino a Galicia, pero con algunhas condicións. Só se poderán levar animais procedentes de explotacións galegas. E, ademais, os vehículos de fora da comunidade deberán acceder limpos e desinfectados. Actualícense así as medidas de prevención. Ten máis datos, Andrea Otero. Sí, son medidas preventivas xa que ata agora non se rexistrou ningún caso desta enfermidade en Galicia. A partir de agora, o gando que veña de outras comunidades autónomas ou do estranxeiro deberá pasar 21 días en corentena, do mesmo xeito que o gando que xa houvese previamente na explotación de destino. Tamén haberá que desinfectar os vehículos de transportes de animais e non se poderán improvisar certames ou poxas sen previa autorización. Unha situación de desescalada que estará vixente ata o 31 de decembro e á espera de ver como evoluciona esta enfermidade. O almacenamento de auga subterránea en Europa cambiou completamente en 20 anos. Grazas a un estudo con datos satelitais da NASA, poden ver sinalado en vermello como dende 2002 ata 2024 os acuíferos do sur e o centro do continente perderon auga dun xeito considerable, sobre todo en países como a Ucraína ou Suiza. No bando oposto, en azul, Finlandia, Irlanda ou Galicia, zonas onde medraron as reservas hídricas. Un exemplo. Na nosa comunidade, a Conca Galicia Costa contén 6 veces máis auga subterránea que nos seus encoros. Máis cousas. Este domingo foi o primeiro dos 7 festivos que abrirán os comercios de aquí ata o Día de Reis. Cada vez adiantamos máis as compras do Nadal, por iso, cidades como a Vigo tiñan hoxe unha actividade na rúa e nos centros comerciais similar á de calquera día da semana. Aínda non remataron os descontos do Black Friday, pero o maratón de consumo que trae o Nadal non para. A media mañá do domingo, a xente que camiñaba polas rúas do centro de Vigo xa levaba varias compras feitas e o mesmo ocorría nos centros comerciais. Lo lamento por la gente que tiene que trabajar, pero sí que es verdad que trabajando toda la semana sacas el tiempo de donde puedes con niños y demás. Pues bueno, en los momentos que puedes el domingo, oye, siempre te ayuda un poquito.
para nós é cómodo. O que pasa é que a xente que traballa neles me imagino que non estará tan contenta, pero bueno, sei un mes nada máis. Falamos coas traballadoras que xa saben que durante este mes a reixa só se baixa de noite. Nos turnamos y demás, porque al final no está siempre la misma gente. A ver, ya puestos que abres, te gusta que haya gente, porque al final es un mes y medio de mucho trabajo, o sea, ya de antes, pero el mes fuerte es al final es un mes y 15 días y, a ver, se hace durillo, pero realmente bien. E ademais das tendas de roupa e decoración, hoxe tamén foi xornada de actividade nas xogueterías, porque moitos cativos aproveitan o día sen escola para ir preparando as súas listas de desexos, supervisados por algún familiar. Están vindo máis ben a coller a carta e escribir xa casi as últimas do Papá Noel, para que el poida recoller e saber exactamente o que les precisan. Adiantar as compras é para moitos un xeito de xestionar a economía familiar e facer un consumo máis organizado e responsable. As rúas de Vigo están a esta hora ateigadas de xente. O tempo acompaña para desfrutar da iluminación do Nadal e, sobre todo, o que se ouve falar é portugués, xa que a maior parte dos visitantes son do país veciño. Xoan Pereira. Sí, unha fin de semana moi propicia para que se produza unha auténtica invasión de veciños portugueses, a que mañá é festivo no outro lado da raya. Celebran ali o Día da Restauración da Independencia do país e son moitos os que aproveitan a ponte para chegarse ata Vigo e ver as luces devagar. Alrededor de 200 autobuses se achegaron hoxe ata Vigo. Son unhas 10.000 persoas en viaxes organizadas aos que hai que sumar todos aqueles que veñen en vehículos particulares. Unha afluencia moi notable que se está a notar xa no tráfico, sobre todo con retencións importantes nos accesos á cidade. Funciona a duras penas o plan para evitar atascos no centro, xa que os aparcadoiros están saturados e hai circulación moi lenta en boa parte do casco urbano. Axudou tamén que o día quedou bo no meteorolóxico, o que animou a moitos a viaxar ata a costa e antes de ver as luces disfrutar dun paseo pola praia. Sí, de la playa bonita y del clima también, que está muy bueno hoy, y para visitarnos también y conocernos. Y veremos las luces, claro. Uns 200 autocares trouxeron turistas a Vigo neste domingo. Suman alrededor de 10.000 persoas en viaxes programadas que teñen como destino ineludible a iluminación olívica. Sim, é verdade. Desde que começou aqui as iluminações de Vigo, tem sido todas as semanas, 1, 2, 3 vezes. Para a próxima semana voltamos aqui outra vez. O plan do Concello obriga os autobuses a estacionar en lugares afastados do centro. Iso non evitou que o tráfico colapsara a media tarde. Era moi complicado circular nos accesos en o túnel de Beiramar, afectado tamén polo partido do Celta. Houbo que agardar bastante tempo para atopar unha praza libre nos aparcadoiros. A maioría son vehículos con matrícula lusa. Os veciños aproveitan o festivo do 1 de decembro pola restauración da independencia no seu país e veñen celebralo entre luces. A margem sul, Lisboa, vimos aproveitar o nosso feriado, amanhã, dia 1, e é mais um ano. Já tivemos cá o ano passado, gostámos muito, e agora estamos cá outra vez. O Vila Real, Trás-os-Montes, e viemos ver o Natal, as luzes, porque o neto assim o impõe, não é? Viemos de Coimbra e viemos ver as luzes de Vigo, porque ouvimos dizer que isto é muito lindo, e de facto é muito lindo. O tráfico recuperou fluidez xa a entrada á noitiña. Para a próxima fin de semana pode repetirse a situación, xa que o luns volverá a ser festivo e agárdase unha moi boa entrada no Nadal vigués. Ben, non só as iluminacións das cidades son destino de visitantes, tamén hai moitos que se achegan ata casas particulares, porque os seus propietarios despregan imaxinación e esforzo na decoración do Nadal. É o caso dunha vivenda do Cancelo en Guitiriz. Iria Soengas. Si, os donos desta casa do Cancelo, Sé e Pepe, transforman cada ano os 3.000 metros cadrados do seu xardín nun parque temático de Nadal. Instalan luces, bonecos hinchables, a casa de Papá Noel, o Belén e mesmo un canón de neve artificial. Tardan máis de 2 meses en montalo todo e despois aínda atenden as visitas ata o Día de Reis. O que comezou cunha decoración que chamaba a atención os que pasaban por aquí, converteuse en parada obrigada pros amantes do Nadal que chegan por milleiros mesmo dende fora de Galicia. Boa parte da familia colabora en atender eses visitantes e en espallar ilusión durante o Nadal.
Pois haberá que ir visitala. Grazas, Iria. Xa se pode visitalo tamén o Belén en Movemento de Valga, con 4.000 figuras feitas a man, que mesturan motivos típicos do Nadal con escenas da comarca. E nós deberíamos ir aquí tamén porque se por algo é coñecido e por incluir personaxes da sociedade e da política. 4.000 figuras en distintos escenarios compoñen o Belén artesanal en Movemento de Valga. 35 persoas traballaron desde outubro para montar este Belén, no que conviven as escenas clásicas do Nadal con elementos da cultura galega e cuestións de actualidade. Os políticos sempre están aí axudando a colaborar a que poñamos cousas novas. Que máis iba a dicir? O do Vaticano, a morte do Papa Francisco e a proclamación do novo Papa, a boda de Cayetano de Irujo, a pedida de matrimonio de Cristiano Ronaldo, os incendios que tuvemos en Galicia. A zona onde se recrea o municipio de Valga lembra o día do apagamento e acontecementos protagonizados por veciños. Pois que éramos campeóns do mundo este ano en remo, estamos aí moi ben, a verdade é que debía hacer 5 ou 6 anos que non viña aquí e quedei sorprendido, a verdade. Está moi ben, moi ben. As figuras super logradas, todo, está genial, a verdade. Calculase que o ano pasado visitaron esta montaxe 45.000 persoas. Desde logo non pensas que vai ter esta repercusión. E máis aínda, se te fixas o tema religioso, conservámolo, pero sempre estamos ca retranca galega metendo aí un pouco de humor, non? E claro, é un pouco contradictorio o Belén que se encontran co que eles pensan que van a encontrar. Chulo. Él es el primer año que viene y le encantó, ¿a que sí? As casas de pedra, está todo moi ben montado, moi curioso. O Belén abre a diario de 5:30 a 8:30 da tarde e os domingos e festivos tamén pola mañá. A visita é de balde. En Ribadeo teñen comprobado que o baile anima os maiores a se relacionar. Todos os domingos unha sesión con música en directo convértese na actividade máis demandada polos usuarios do centro social. Cos primeiros compases da música os bailaríns xa saen á pista, non en van levan desde o pasado domingo agardando por esta cita. Organizada baixo o nome de Pasos de Sabiduría, a sesión pretende entreter os asistentes. A xente está bailando, pasando un domingo agradable, evitando a soedade, que é o que quixemos facer desde o principio. Para beneficio das persoas maiores, para fortalecer o seu benestar físico, mental e social, creando un espazo seguro para socializar, para disminuir a soidade non desexada e tamén para o benestar emocional. Ademais do baile, é unha oportunidade para se relacionar. Pasar un rato con amigas e paso moi ben, porque son sola, entonces isto para min é vida. Llevo bailando toda la vida, me encanta desde pequeña. Tengo origen latino de una bisabuela cubana. Ya socializamos, conocémonos, salimos da casa. Se non fora isto, non tiñamos que estar na casa metidos. E agora pasamos aquí 3 horas moi ben. Es como una familia y lo pasamos, la verdad, muy bien, nos conocemos todos. Unha iniciativa con moito ritmo no que a música marca o paso. En unha fin de semana marcada polas compras, o recinto feiral de Expourense abriu as súas portas a obxectos únicos cargados de historia. Máis de 20.000 pezas, as máis antigas do século XVII, expuxéronse na Feira Internacional de Antigüidades, un evento polo que pasaron unhas 3.000 persoas. Abrir este xolleiro e adentrarse nunha historia con máis de 300 anos de antigüidade que nos leva ata India. Uma peça indo-portuguesa, século XVII, por volta de 1680, em madeira de Paulo Santo, com incrustações em osso. Estes outros caixóns gardaban ervas e preparados nunha botica do século XVIII. Isto está se perdendo moito a antigüedade. Por eso nos tratamos de facer isto para ver se recupera algo. Sí, porque se funcionan outras cousas, vintage. Obxectos do século XX, pero cargados tamén de historia, como esta lámpada que iluminou o escritorio de Salazar durante a dictadura. Porque ele gostou do modelo. Então foi fabricado em Portugal, per face, por Salazar. Pezas con vida propia, preparadas para un novo comezo. É destas cámaras de fuelle que se abre. Está moi chula. E aparece un carrete que é moi grande. Estuvemos reformando unha casiña, así que xíamos de buscar o aspecto enxebre que ten a casa. Que había as barriguitas de antes, ou as nancis. Xoguetes antigos, decoración, pezas de coleccionismo, aquí podemos atopar de todo, mesmo un torpedo.
Es de la Segunda Guerra Mundial, solo que el avión lo ha lanzado y no ha detonado. De €1 hasta 5 o 6 mil euros. Non fai de nada, isto que merece a pena, verdad? Un día como hoxe aproveitar estas cousas máis antiguas e, bueno, pues ver un pouco a historia que está aí detrás de todo isto. Historias que despertaron o interese dunhas 3.000 persoas. En Tui viviron hoxe unha xornada moi especial polo 800 aniversario da consagración da súa catedral. Para celebrar o inicio dos actos conmemorativos e a apertura do ano xubilar, que se estenderá ata o 30 de novembro de 2026, o templo acolleu unha misa presidida polo arcebispo de Santiago. O señor Francisco José Prieto destacou a catedral de Tui como símbolo dunha fe que atravesa os séculos e invitou a todas as persoas que encheron o templo a sentirse parte desta historia que continúa. O acto religioso acudiron diversas autoridades de Galicia e tamén de Portugal. Para a misa celebrouse o concerto Os Fogos de Santero. 8 séculos despois, esta catedral segue en pé. Non só como un edificio de sólida arquitectura e de beleza que trasluce a obra de Deus na habilidade humana, senón e sobre todo como símbolo dunha fe que atravesou e atravesa os séculos. En Lugo pecha varios días de celebracións polo 25 aniversario do nomeamento da súa muralla como Patrimonio da Humanidade. Un recoñecemento que a UNESCO lle concedeu no ano 2000 e que fixo deste monumento único un símbolo internacional da cidade, Demetrio Morenza. Sí, ese último deses actos está tendo lugar agora mesmo no auditorio Fuixán os Ventos, no que persoeiros de diferentes ámbitos da política, do xornalismo, da cultura en xeral están a participar e a recordar esa época na que hai 25 anos se conseguía ese triunfo desa sociedade que por fin conseguían que a UNESCO declarara Patrimonio da Humanidade esta muralla de Lugo. Eso quere dicir que dende ese día esta muralla debe ser protexida e coidada porque ten que pasar para as xeracións futuras por a súa importancia e a súa trascendencia histórica e cultural, un éxito de todos os veciños e das veciñas de Lugo. Hai 25 anos recoñecíase a muralla de Lugo como Patrimonio da Humanidade. Un atractivo máis a Lugo, porque sin muralla a Lugo non sei que sería. É un monumento que identifica a capital lucense. Parece que é unha cosa fabulosa, que sea unha muralla que se conserve tamén hoy en día, que la pueda recorrer andando, haciendo deporte desde arriba. Es un lujo que tenemos aquí en Lugo, que está todo transitable y la verdad es que bueno, es una maravilla, ¿no? Patrimonio de la Humanidad, no podemos querer más, ¿no? O recoñecemento da UNESCO hai 25 anos deulle máis pulo ao monumento romano. A muralla, a partir do momento en que se declara Patrimonio da Humanidade, non só foi divulgada e coñecida a nivel internacional, senón que tamén fixo que os lucenses a tiveran en máis estima. Cando un lee que é a única cidade no mundo onde ten unhas murallas que se pode dar a volta inteira, pois diste, joder, pois menos mal que temos en Lugo. É un símbolo de historia e de orgullo, porque ao final manter isto como un símbolo único a nivel mundial é enriquecedor. Os máis de 2000 metros de paseo e a orixe romana atraen cada vez a máis turistas. Tiene un potencial enorme, ¿no? Joral, moi antiga. Un ben patrimonio da humanidade que se mantén ao longo dos séculos e que será vida ao seu redor.